O Pazo de Mugartegui foi o lugar elixido para facer entrega dos diplomas a 8 mozos da Asociación Down Pontevedra que veñen de aprobar e pasar o programa de formación Yo me preparo en formación en novas tecnoloxías, un programa realizado coa colaboración existente entre Down e Vodafone España. A finalidade é que se visibilice a necesidade formativa de que as persoas todas necesitamos e, a súa vez, que teñan máis facilidades para incorporarse ao mercado laboral ordinario. Unha cita que contou coa presenza das empresas colaboradoras na cidade de Pontevedra neste programa. Nós tivemos a oportunidade de falar coa encargada da Devesa, que recomenda a todos os empresarios a formar parte desta iniciativa. Es una experiencia buenísima, la verdad es que fue una maravilla trabajar tanto con Xuntos como asociación como con ELGA en particular, porque fue más fácil todo de lo que parecía en un primer momento. Al ser personas con síndrome de Down, parecía que la cosa se iba a complicar más, que el puesto no se iba a poder adaptar o lo que fuera, pero nada. Todo lo contrario, en 2 días estaba perfectamente adaptada a todos los equipos, siempre en contacto con la asociación permanentemente para todos los problemas que teníamos, o sea que una experiencia que yo aconsejo a todas las empresas, la verdad. E ademais, como non podía ser de outro xeito, tamén falamos cunha das protagonistas desta xornada, con Elga García, que nos explicou a súa vivencia e experiencia grazas a este plan. He estado trabajando para las panaderías de Devesa como promotora de productos de Devesa, dándolos a degustar a sus clientes. ¿Cómo fue esa experiencia? Pues muy buena. A mí me gustó mucho, sí. He tenido también el apoyo de las preparadoras laborales, de la Asociación Pontevedra Xuntos, y un día a la semana venían para informarles a qué panadería tenía que ir habitualmente todas las semanas. Cuando ellas venían ya se lo decía yo, o si no se lo comunicaba a través de WhatsApp. Un eido o da inserción laboral para as persoas con discapacidade no que xa se percorreu parte do camiño, pero onde queda moito por andar. Lóxicamente, sempre queda moito camiño por percorrer, si que damos tamén o agradecemento ás empresas que están colaborando, pero estes actos o que nos axudan é a sensibilizar máis o tecido empresarial da zona e a que coñezan de primeira man o traballo que facemos para que lle dean unha oportunidade ás persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual. Tralo éxito de anteriores edicións, o proxecto afronta o seu 4º ano de evolución. Grazas ao programa Yo me preparo, se conseguiron durante estes 4 anos un total de 319 insercións laborais en empresas ordinarias de todo o país.